Perfecto! Vas felipar, Igor! Vas felipar! Sì. Perfetto. Vale, va. Merda. Oi, stes attende, non hai Finisterre, eh? Na Finisterre non sale tampouco as 5 da tarde, reduciron as saídas. Como estamos, terei que buscar outra alternativa. Voltamos vernos, my friend. Si que ti eres o responsable de todo isto, por que non o pensaría antes? Porque non che dá pa máis, pistas che dei unhas cuantas. Está este outra vez co seu rencor. E acaso non teño motivos? Vimentislavia, Euroficción, mulá mulá... Capto a mensaxe. Estendio como unha vinganza, Igor. Grazas a túa gorda dependencia das pipas, foi sinxelo traerche esta trampa. E esta xente que ten que ver con todo isto? Gústame enverresar as cousas, e pa traerche tiña que esmerarme. López traballaba para min nunha clínica de intoxicación e gustaba a aventura mala caza. Jodier e Asaído eran dous pacientes da clínica. Jodier estaba enganchado ao videoxogo Pong. E Asaído a cifras e letras de galega con Jorge, mira, e Paco Jones. Paco Jones os meus. E da Iniciativa Calma? Unha empresa ficticia. E ahora que? Vasme matar, non? Non, eu marcharei e ti pudrirás de aquí. Pasarás o que te queda de vida nesta illa, salvo... Salvo que? Non son tan malo como pensas, Igor. Hai unha forma de sair daqui, pero terás que averigualo. Pero como? Que aproveite. A resposta tedes nas túas mans. Volvín picar. Desnudo salín do vientre da miña nai, e desnudo volverei alá. Xeová deu, e Xeová quitou. Sexa bendecido o nome de Xeová. Non vos maravilledes disto, porque virá a hora na que todos os que están sepulcrados escoitarán a súa voz. Os que fixeron o bo, sairán a resurrección da vida, mas os que fixeron o malo, a resurrección da condenación. A Deus Todopoderoso encomendamos a alma do noso difunto irmán, e entregamos o seu corpo á terra. Terra a terra, cinzas as cinzas, pó ao pó, coa esperanza segura e certa da resurrección cara a vida eterna por medio de noso Señor Xesucristo.